A mostra inaugurada esta mañá na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler, na Pobra, correspondese coa 18ª edición do certame de arte Isaac Díaz Pardo, que promove a Deputación da Coruña. Componse das máis variadas disciplinas da arte, como é o caso da videocreación, as instalacións audiovisuais, a fotografía ou mesmo a escultura, dun total de 17 artistas. Nos apostamos por traer á nosa localidade arte contemporánea que convida á reflexión e voces emerxentes que exploran a identidade galega dende diversas perspectivas. Na inauguración da exposición tamén tomaron parte as deputadas de Cultura, Natividade González, e de Lingua, Solagra. As dúas destacaron a importancia desta mostra, un referente xa no apoio á creación artística en todo o país. Este certame que xa vai pola 18ª edición, pois solo poden presentarse dentro do territorio galego, que teñan un pouco aquí, que estén traballando dentro deste territorio, pero é certo que o certame de Isaac Díaz Pardo é moi coñecida a nivel nacional e internacional. Entonces creo que temos que poñer en valor tanto aos artistas que de alguna forma se presentan a este certame como a figuras que representan. Quero resaltar o traballo que a Deputación fai ao respecto a chegar aos concellos máis pequenos da provincia a posibilidade de desfrutar de exposicións como esta, de arte e cultura que de outra maneira sería moi difícil programar por parte dos concellos. Este mes de maio, como ben dixo a concelleira, desfrutamos de moitas actividades alrededor de Luísa Villalta, que é a homenaxeada deste ano e que tamén se van a celebrar en diferentes concellos desta comarca a través da promoción e do impulso da Deputación da Coruña. A exposición poderá visitarse na Casa de Cultura da Pobra ata o 28 de maio e logo continuará a súa itinerancia por outras 9 localidades da provincia, entre as que se atopan tamén Noia, Outes, Ribeira ou Portodosón.